non? Bueno, xa dixen un nombre, pero os primeiros nombres que quería decir son estes, non? Os de Carmen e Francisco, Montillán González, non? Dos nenos que morreron en Guernica, pouco que contar deles, porque contou moito mellor a irmán deles, Carmen, hai 3 anos, non? Que estiveron aquí os dos irmáns na inauguración do parque, que foi unha cosa moi bonita, non? Porque, bueno, cambiou a significación deste sitio. Para nós este sitio ahora ten outro significado xa. Entonces pouco máis que decir, non? Que correron o bombardeo de Guernica, está imposto, non? Foi idea de Suso empezar aquí. Tiña outra idea de empezar no outro lado, pero a verdade que é moi boa idea empezar aquí, porque por iso, non? Este sitio xa ten un significado bonito para todos nós, non? Bueno, pois foi postos a conmemorar, pois hai que hai 84 anos, unha tarde como a de hoxe, parecida, unha tarde de verán, foi un dos días así que quedaron marcados na memoria de moita xente, que foi o día que levaron os quintos para a Grada, non? Ser a mellor entre 8 e 10 de maio, 37, maio non, entre 8 e 10 de junio do 37, bueno, que aí citaron unhas cuantas quintas, e depois o 20 e tantos, citaron tamén a outras, en total citaron as quintas. Nese mes de junio do 37, hai 84 anos, despois de uns pouquinhas semanas, citaron as quintas de mar, do 30, do 31, do 32, do 33, do 34 e do 37, nese mesmo rapaz, non? Levámos, bueno, ao 35 ou 36 nos quitaron porque xa estaban na mina, xa quedaron. Pero había algúns, que son moi habitual, que viñan con permisos para traballar, mar, ou así, que tiñan os pais vellos ou o que fora, e entón estaban aquí, e tamén se levaron neses camións, non? Uns camións que se puxeron no campo, con 4 ou 5, uns camións que se chamaba xaulas, porque tiñan barrotillo aí de madeira, cerrando os camións, non? Entón, listáronos unha tarde como hoxe, e citáronos para abandonar o seguinte, para meter os camións e marchar. Entón, os mozos empezaron, unha vez listados, empezaron a ir a rondar as mozas, antes de que saliran, empezaron a sentar xente, empezaron a cantar, a pasear por aí, por torno adiante, a rapacería foi detrás, facendo un montón, e a xente maior, e hasta se fixo unha copla daquela noite. Foi unha noite triste, pero unha noite tamén de unión, non? De todo o Corme, non? Fixeron unha copla que a min recitaronme que me recitou, me parece que foi Rosa do Rosto. Eu non sei que música tenía, pero supoño que tenía de Choran os nenos en Corme. Se van, ya se van los vientos, se van, y no sé qué, mucho no volverá, no se va, o sea, a música esa, vamos. Debía haber máis, pero a mí cantaronme outra, que debía ser a música de Choran os nenos en Corme, non? Como é? Nunha noite como esta, as velliñas non dormen, elas teñen moita pena que lle marchan os de Corme. Ese foi a que cantaron aquel día, que foi un día triste, pero bueno, pero de unión de todo o mundo, non? E para que se foi cando foi da mañá, que se foron chegando ao campo, e bueno, ali decían varias personas maiores, de varias vellas que xa non están para contar, dicían que foi, bueno, un día que non viran elas outra cousa igual de abrazos e de bicos que daquela, como decía algún, a libre de Dios, que dá un tipo como de aquel día víanse abrazos, víanse bicos, depois os mozos subiron ao camión, elas por fora da reixa, bueno, foi un momento moi emotivo, foi un día como unha tarde, unha noite, e unha mañá seguinte como a de hoxe, non? No mes de junio, hai 84 anos. Bueno, demais, só contento, demais, que perdo o filo, me vendrá aquí a chuleta. Bueno, e os nosos mozos que marcharon ese día non volveron, non están aí na lista de mortos na guerra, que realmente esa lista, pues, por suposto que ten os mortos dos dois bandos, dos que sei, faltarán algúns, como nos dixo, e ainda puxemos o último hai 15 días, non? Pero aí estarán algúns dos mozos que foron nos camións e que non volveron, e non están só nesa lista, porque hai polo menos un, que está na lista de asesinado na retagarda, non? Que é José Neira Pasandido, non? Ese foi, marchou nos camións, levaron nos camións, hai que ter en conta que daquela
xa tiña un fillo, non sei justamente de que quinta era, tiña un fillo, e levaron-no, e temos o sumario, non? De cando... No, temos un papeliño aí. Un papeliño de cando se reclama. Temos un papeliño aí, no Concello foi onde soupemos, non? Que realmente todo en Corme decíase, no, pues José Morriu na guerra. Sí, Na familia miña eu non o soupen hasta hai moi pouco tempo. De feito, precisamente unha das cousas máis perniciosas que tuvo o franquismo foi que fixo case avergonzar as familias que tiñan mortos, porque non podían convivir na sociedade que había. Entón era un mundo creado casi como ahora, ca televisión, con odo e con todo alrededor, non? Entón eu estou seguro que a tía Carme, que era falangista, creía que o mataran na guerra, o republicano. Seguramente miña avó e meu avó non contaron de que o fusilaran porque era unha vergonza. Entonces entendo que miña tía ahora entende. Houve un tempo en que dixen como podía ser falangista cando lle fusilaran a seu irmán, porque era tan pernicioso eso, que convertían os verdugos en xente boa, como ven que a culpa non era do que apretou, a culpa era das ideas que tiña, e sobre todo de quen lle emitía as ideas na cabeza. Entonces, foi tan perniciosa a cousa sobre o tema de tapado que as propias familias, de feito, hoxe en día, pregúntale a calquera vello, non saben a verdade. Saben o que lle contaba o novo e máis o que calaba a xente. Entón, meu tío, o que lle pasou, chegou ali, eu non sei moi ben cal foi o motivo, pero o motivo bastaba de calquera. Unha reunión con alguén dicindo de que fugarse, unha desobediencia, como dixo unha vella daqui, que seu pai tamén é un dos que foi nos camións e non volviu, que o día que chegaron mandaron que fusilar a uns e dixo eu non vim aquí fusilar a nadie, e contestaron, pois o que non vale para fusilar, vale para ser fusilado. Podieron a fusilar non a ele. O sea, era unha cousa terrible. Entón, meu tío, algo lle debió pasar que, por consejo de guerra sumarísimo, foi... Pódelo ler? Teño aquí. Foi un papel que encontramos no Concello da Ponte, nas carpetas das quintas daqueles anos, apareció ese papel. Como apuntado como morto na guerra, pero en cumplimiento de sentencia dictada por Consejo Sumarísimo de Trinchera, a las 19 horas de hoy, ha sido pasado por las armas el soldado de la tercera compañía de este 20 batallón, José Neira Pasandía, cota 1206 a 26 de agosto de 1938, tercer año triunfal, que es como ponían en todo el papel. 26 primer año triunfal, segundo año triunfal, tercer año triunfal e incluso cuarto año triunfal, 39, hasta que xa acabou a guerra e se dixeron año da victoria, 29 año da victoria. Bueno, este documento está feito en Lugo e está remitido ao Concello, ás Quintas, desde Ourense. Entón, eu supoño que isto tuvo que ser en Lugo, en algún destacamento que había por aí na retaguardia. Falei algo co neto de Alexandre Bóveda, que é outro dos represaliados,